señoras, señores, ¿qué tal, cómo están? Son as 7 menos 20, Hoxe empezamos cedo, 7 menos 20 da tarde, aquí estamos os do Voltas co Prato, cociñando como sempre, como todas as tardes, para todos e todas vós. Con esta xente que creo que a maioría sodes de Cerdedo Cotobade, pode ser? Ostras, que gran concello. Un aplauso para a xente de Cerdedo Cotobade, por favor. Gracias, para vos mesmos, para toda a xente de Cerdedo Cotobade que nos está vendo dentro da casa e, por suposto, para todo o resto de Galicia e do mundo que nos ve. Por certo, libro do Voltas co Prato. Estamos sorteando en Instagram, @voltascoprato. Seguídenos porque aí temos o sorteo activo do libro do programa, vale? Así que, por favor, seguídenos que nos encanta que nos sigades e encántanos repartir libros. @voltascoprato. Vale, vámoslo intentar, que antes non saio, non saliu moi fuerte, vale? Vámoslo intentar. Faltanos xente aquí, así que chamamos... Bueno, máis ou menos, vale, está ben. Bueno, Xoan Camixeira, Xulio Mato, que están hoxe con nós e van cociñar cousas maravillosas, entendo, non? Fantástica, seguro. Sí. Tes algunha predilección, algo que queiras facer? No, bueno, no. No. E Xoanqui? Eu igual que él, máis ou menos. Máis ou menos o mismo, non? Máis ou menos o mesmo, sí, tampouco. Eu poño así, despois te explico o que significa poñerse así. Vale, pois ponte así. Ponte así. Se non é facer puñeta. E a ver que nos trae Lara, de Cerdedo Cotobade. Hola, eu son Lara, de Borela, do Concello de Cerdedo Cotobade. Vou-vos ensinar como fago as alitas de colo. Fago o adobo con sal, perixel e allo, deixos macerar toda a noite e ao día seguinte fritos na sartén. Nós somos dunha familia taberneira. Nos veranos temos unha tradición que se chama os sábados á brasa, donde facemos alitas á brasa, pechuga de polo á brasa, moitas cousiñas. Vinde a probar. Quero saber como lle vai salir aos nosos cociñeiros de hoxe. E un saúdo para toda a miña xente, a miña familia e as miñas amigas. Un aplauso, por favor, para Lara, Un aplauso, O de facer toda a carne, bueno, malo peixe á brasa, eso... A mí encanta. Eso é unha maravilla, Está moi bo. Os sábados á brasa mola, non? Sí. No, viernes e viernes, sí. Os luns, mi má. Nos apuntamos. Carne á brasa. Todo, o que sea. E peixe á brasa. E peixe. No, digo que nos apuntamos á casa de Lara cando nos queire convidar, nos vamos encantados. Xa nos convidou, Faltanos a ubicación. Pero recollemos o convite, non? Sí. Veña. Aquí. Xulio Mato, que vas facer? Alitas búfalo. E ti dirás, A ver, espera, que teño que dicir? que son as alitas búfalo? Vale, que son as alitas búfalo? Bueno, pois é unha receita americana, Non me digas. yankee do norte, Non vale? me digas, Do pensei norte. que era do Courel. Do norte, no, pero podía ser como os deditos de búfalo que lle chaman as tiras de polo en algún sitio. Vale, veña, va. Vale, e leva unha salsa búfalo que, curiosamente, en búfalo é alitas con salsa. Non lle chaman búfalo. No resto do mundo sí, porque é típica de ali. Vale. E despois vou facer unha salsa ranchera, que tamén é americana. Moita salsa, No, son dúas salsas diferentes e vamos a acompañar con algo súper saudable que son unhas crudités de zanahoria. Eu sabes que hoxe fun ao digestivo, Sí. miraron o estómago, non sei se esa salsa... Igual, te comiche despois como un animal. Bueno, vale. Non sei se esa salsa serían boas para min, Sí, home, sí, para ti é todo bo. Que é moi novo, Esa flora intestinal, va. Nova. Xulio Mato vai facer unhas salitas búfalo e Xoan Camixeiras É unha salida tamén, pero unha salsa de cola, un mollo de cola. de cola, e como é De iso? cola, de Como cola. é iso? Collemos os azúcares da cola, xuntamos con outros ingredientes máis e sale unha salsa estupenda. Aquí algunha vez se cociñou algo con cola, con cola, non? Con calimocho. Sí, con calimocho, é certo. verdad. Estou contigo, sí. Estaba pensando, cando dixo cola, pensei en cola de algo, Cola, do sí, rabo de de algo. Son Goku. Listo, De Son Goku. Vale, cola do refresco, moi ben. Do refresco, Vale. efectivamente. Vemos aí a Sí. cola, vale. Perfecto. Vale. Pois, señoras, señores, cociñamos a liñas, no Voltas co Prato, marchamos con Xoan Camixeiras. Veña, vamos palo. Por aquí. Bueno, mira, A ver, que fago co libro? Xulio, que fago co libro? Cadelo ti? O libro. Toma, cadelo ti? Proba, lelo. Pa ti. mira, A teño ver. auga con sal, Ajá. estos son os brotes da cebola, dunha cebola tenra e unha pouca cenoria, sin máis. E aquí vamos a cocer as asas durante aproximadamente uns 10-12 minutos. Nada máis. Nada máis porque despois teño unha tixola aquí que vou sacar despois e onde vamos a prefritilas con manteiga e facer a salsa ca cola. Vas facer
Vales prefitir e despois, con todo Dous ese xugo que cociñados. deixe aí un pouquiño a liña, pois... Primeiro facémoslo porque así nos queda moitísimo máis tenras Vale. por dentro, sabes? Non a metemos nun aceite continuamente e demais, entón queda moito máis tenra. Depois, ao final, o único que temos que dourar por fora a pel, sabes? E meterlle a salsa, facer o mollo, que tamén é moi barbacoa, moi... Sí, home, sí, con cola. Con cola xa me dirás. Ten un pouco ese sabor tamén, estilo barbacoa, non? Efectivamente. A xente da casa que nos chame ao 664-483419, teléfono da Voltas co Prato, xa sabedes, marcades, chamades, consultades, falades con nós e ademais, se tedes un pouco de sorte, gañades 50 euriños, porque vamos ter preguntas, 50 euros dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato da televisión das Aliñas. Oxe, televisión das Aliñas. Chamádenos. Xoanqui non eu... Por outra banda, Ves? Genial. No, quero dicir, espera. A ver. Vou facer de espantallo. Ti falasme, vale? Vale, Venga. veña. Ahora ti fala, ti. Ahora ti fala, mami. A ver, por outra banda, vou coller unha pataca, vale? Entonces a vou botar en aceite, pero moi suave. Ahora teño o tope, pero no momento que comece a ferver, vale, o aceite baixamos. Vale. E deixamos cocer a pataca en aceite. Vale. Vale, despois a retiramos, xa queda cocida. E despois, no último momento, lle pegamos un petardazo de calor con Pues este como mesmo pa aceite fora, claro. e queda por fora moi crocante. Vale. Vale? Ves como eu te escoito cando ti falas? Bueno, pois Pois perdona. ti... É que son así, que queres que lle faga? Que non é broma, veña. Vamos, marcho con Xulio Mato, veña, vamos para lá, con Don Julius. Estaba lavando armados y suena el rabo. El pollito pío, el pollito Bueno. pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. Moito teño escoitado esta canción con Home, rapazas. home. Madre mía. Bueno, A ver, que vas a facer ti para facer esa todo quitando salsa aceite. búfalo? Pues mira, Salitas primeiro, búfalo. bueno, cortamos as alitas. Vale, a alita xa sabes como vai, non? Vai así, e despois faltalle o último tramo, desbotámoslo, deixámoslo para un caldo, para... Esa quero dicir, xo podes comprar con todo cortado, non? Claro, sí, pero bueno, Sí. pero normalmente sempre é millor, se vamos a utilizar algo que podamos despizarlo nós, porque nos sale moito máis económico. Se compramos un polo, temos alitas por un lado, zancos por outro lado. E non podes comprar o polo e dicir yo ao carnicero ou a carnicera, despézamo e levo todo. Normalmente, bueno, sí, tamén cho fan. Pois, Pero bueno, igual, alitas, sal, pementa e fariña. Pa que vou traballar si mo No, sí, ya, no, si mo pica? Claro, que nunca me acorda con quen estou falando. Claro. Mira, fariña abundante, vale? Rebozámoslas ben. Veña, non Porque choredes despois- a fariña. E despois sacudimos todo. Ajá. Vale, que nos quede como isto, sin nada de sobrante fariña. Como vai eso? Empeza xa Sí, tal? sí. Ainda non, non? Está. Vale, entón temos dúas salsas. O que vamos a facer é fritir as alitas. Vale, vámonos deixar 10-12 minutos aí fritindo. Despois vámonos a sacar, vámonos a secar un poquinho o exceso de grasa e vámonos mesturar nun bol co mollo que vamos a facer. Moi ben. Facémoslle caso Por a que Xuli ris? Mato. Por que ris? Escoitamos a Xuli Mato. Non, porque me faz gracia sempre. Veña, vamos chamar a convidada de hoxe. Que pase, por favor, Lara de Cerdedo Cotobade. Un aplauso para ela. Hola, Lara, que tal? Como estás? Muy bien. Benvida. Gracias. Están me chivando, polo pinga que eres familia de taberneiros. Sí. De moitos anos, ademais. De moitos anos. E con Desde as parrilla. tabernas de toda a vida. Pois levamos 27 anos. Ni máis xa. Sí. Ostras, Estuvemos 5 anos primeiro nunha casa de alquiler. Despois, miña avoa máis meu avó fundaron o que é agora o noso bar, en donde esta xente se reencontra todos os días, verdad que sí? Vale, o sea que veñen Dale, os dale. clientes, o sea aquí, Home. vale. Os veciños, amigos e clientes, moi Pois sí, ben. máis que clientes, familias xa. Familias, Despois xa. de tantos anos. Sí, ostras, que forte. O sea que o público está metido hoxe, non, no Sí. programa. Moi ben, por Xulio Mato, entendo que ao mellor vos tamén polledes algún tipo de tapa ou facedes algo así ou non? Sí, eso, que dixen no vídeo, que O sábado? os sábados de verán temos unha tradición que se chama Sábados á Brasa, entón cada sábado pois ao mellor facemos aliñas de polo, ou facemos pizza, facemos pinchos de... Ten de escribir todo. No, no, está me dicindo a directora polo... Mira, a directora polo pinga. E nós podemos ir a ela xa. Tanto escribir todo. Pero tens que nos decir onde. Tens que vir Como se todo. chama? A vosa taberna. A vosa taberna. Ves, é que é a nosa taberna, Xulio. É a Pois sí. nosa. Claro, é así. Veña, vamos con Xulio que che vai explicar o que vai facer. Arrímate. Bueno, mira, eu vou A ver. facer unhas alitas búfalo. Vale. Vale? Gusta cho picante?
Bueno, Sí, bueno, pues mira. Dixo Voy a bueno, votar non menos, dixo voy sí. a votar menos. Bueno, No, eso. pues mira, teño aquí, se lle gusta, mira todo o que podo levar, vale? vale. Mira, No, menos. botelle sal e pementa en fariñeinas. Vale. Estámolas fritindo, vale? Vamos a deixar aí que se vayan facendo pouco a pouco. Ahora subirá un pouco, vámoslo baixar para que se faga... Mira, normalmente esta ten hasta 9, deixámoslo no 7,5. Vale, para que non se nos queime, que se nos vayan fritindo. Vale. Ahora vamos a ir ca salsa. Mira, aquí xa derretí manteiga. Esta xa está derretida. Salsa que é unha salsa americana, É non? unha salsa americana, é a propia salsa búfalo. Búfalo. Entón, para iso temos, mira, vinagre. Sí. Chorro de vinagre. Ti coñecí esta salsa ou non? No. Vamos a Sóname, botar. pero non sei o que leva. Isto é allo en pó. Vamos a botar tamén salsa perrins, pemento doce. Vaya mestura. Vaya mestura. Voume acordar de ti toda a noite, me parece a mí. Sí. Que va, xa Pero verás. bueno. Mira, vamos a botar só unha cayena, se non queres que pique demasiado, vamos a botar unha No, é sola. porque repite, non é porque pique. No, pero non repite, home. Bueno, o picante repite. Ah, Bueno. tamén. Cando entra, cando Gajes sabe. del oficio. Vale, entón agora o que facemos é vamos mesturando co tenedor e vamos a botando Mi esta madriña. salsiña. E cando saquemos as saliñas, vamos a saltear todas por aquí. Vale. Entón vais Para meter impregnar todas, todas non? desta salsiña. Ah. Vale. Bueno. Máis doado imposible, Que che Aí parece, sí que lle Lara? botamos un poquinho de sal, pero vamos a botar tamén De outro momento poquinho fácil. aquí. De momento De fácil. momento fácil. Sí, é moi doada de facer, E queda Pero ti- super rica, porque a manteiga dai así unha melosidade moi rica tamén. Pe ti crees que vai estar bo? Home. Sí, home, sí, Sí. como non vai estar boa, Cociñando como gañantas ti tamén. cociña aquí Ah. Xulio. Gracias, moitas Tamén se gracias. equivoca, non é perfecto. Buah, casi Bueno, todos pero os todos nos días. equivocamos. É verdade. Casi todos os días. Veña, vamos con Xoanqui Meixer. Deixamos a Xulio Mato, que está con súas aliñas. Arrímate aí a Xoanqui, por favor. Hola, que tal? A ver que ¿qué nos tal? conta este home. Bueno, pues é o mellor a receita esa. Bueno. Mira, estou cocendo, estou con dúas coccións. Primeiro cozo as aliñas durante uns 10 minutos así para que chegue ben o calor dentro. Sí. E despois, aquí teño un pouquiño de manteiga, vou nas pasar para aquí, vou empezar cun adobo de ourego e pemento doce picante ao mesmo, máis ou menos o 50%. Aí vou adouralos un pouquiño, despois vou formar a salsa. A salsa vou formar con soia, con ketchup, con mostaza e con un pouquiño de azucre, zumo de laranxa e Coca-Cola. A demanda. Moi ben a marca. E cola. É cola. É E a cola. pataca, o fixen a dous tempos. Primeiro, estuve cocendo aí e queda a pataca, non ves como queda? Queda moi tenra, xa está Sí. cocidinha. Que gusto dan así. E agora, cando estea xa prácticamente o prato feito, vou meterlle tralla ese aceite e vou metelas dentro. E poderías, teño unha pregunta, poderías as patacas esas rematalas así en manteiga? Ou non? Tamén manteiga, con especias. Con especias, Date sí. conta que xa está cocida. Ahora Claro, que unha vez estou que está xa buscando... cocidas. Efectivamente, podes facer o que queiras. De feito, aquí, con unha manteiga, con un ramiño de romeu, por así exemplo, teñen que estar boas, E vas salseando a pataca, Sí, sí. e quedan perfectas. As deluxe e todas esas, Ah. fais así tamén. E quedan moi ricas. Pois, Lara, teño que preguntar cal das dúas levarías ti para a vosa taberna e a Cerdedo Cotobade. Cal lle darías a toda esta xente que está aquí? É que unha sola non chega, teño que levar as dúas. Vale, bueno, pois imagínate que podemos producir cantidades industriais. De momento esta. De momento este. Sí. Bueno, empezamos ¿por super qué? ben, Empezamos así, pero a ver como acabamos. Polas vibras, non? Así, polas sensacións. Non sei. Pois se non sabes, a pensar. De momento, despois a ver. Claro, despois a ver. A pensar ali. Vale. Veña, un aplauso para Lara que está con nós con a volta escoprata da Televisión de Galicia, ben de Cerredo Cotobade. Hoxe cociñamos aliñas de polo, unha desas delicias que se deixan comer coas mans para que o protocolo non ten normas, xa o sabedes. Este prato é un clásico dos menús infantís, pero tamén nas tardes de fútbol ou para petiscar. Podemos compralas xa cortadas ou na carnicería pedirlles, como dicía eu, que as corten como máis nos guste, basicamente coa punta ou sen ela. O segredo do seu éxito está en ter unhas aliñas con carne para rillar, darlles unha boa fritura para que queden crocantes por fora e tenras por dentro e, por último, unha salsa que manche os fociños e console a nosa alma. Hoxe facémolas de dous xeitos, fritas con salsa búfalo, un clásico, e Xoanqui decidiu cocer e fritir, a ver cal é o resultado. Tomade nota e que non falten unhas aliñas no menú da semana. Os vos comensais xa sabedes que volvan a agradecer. E, por certo, seguídenos en @voltascoprata porque temos ese sorteo, vale? Temos sorteo do libro ata o venres, así que, atención, ata o venres quedan 2 días, estamos a mércores, xoves venres. Por favor, 2 días e medio, contando Dios. Imos con Xoanqui. Esto é un riff de guitarra, non? Unha gafa, non?
Mima, Oye, venres noite aí, madriña querida, esto na Venres ruta do noite aquí, bacallao, o petaba. Sí, sí. Entón, Xoanqui, manteiga por aquí, tes unha liña aquí. Teño a liña aí, sí, xa, para ver como está a manteiga, sabes? Mira, voulle botar agora o pemento e o orego. E agora remexemos aí un pouquiño e xa directamente van para dentro. Hola. Vale? Aí. E agora vamos a deixar aí tamén 5 minutiños polo menos, vale? Aí, que se vayan facendo ca manteiga. Está guai porque se impregnan rápido, sabes? Ao mesturalas... É un adobo rápido, claro. Sí, Xa co calor, non sabes? Tampouco teño o lume moi forte, o teño o 5 de 9. Sí. Vamos subir un pelín máis. Pero incluso no bol, aí, cando Sete. mesturaches todo, botáchelo por riba, mestúrase rápido. Non Claro. Claro. E ahora que a grasiña, mira que ben lle queda. Bueno, no momento que xa formamos a salsa, xa queda... Esa salsa va al po pan, ou? Bueno, por pan, esto meter un bocadillo vale para todo, eso sea mi madriña. Metes aquí unha terneira, Bo. estás igual. É que eso, cuidado, Material do bo. Material Está do moi bo. rico. Sí, sí. Bueno, Moi xa ben. ves. Entón, temos por unha banda as patacas que recordamos que despois vai meter nesta tixola para darlle un golpe forte de lume, non? Efectivamente. E que queden crocantes por fora. E aquí ten as aliñas. Estas aliñas que levan... Oi vai, cuidado. Estas aliñas que levan un adubo de pemento 12 moído e orego. E orego, pero bueno, que si Maravilla. podemos botarlle un tomillo, romeo, eso tamén para gusto, Sí, sabes? sí, sí. Como máis nos guste. Moi ben. Como menos gusto, sí. Pois esta idea de Xoanqui é con Xulio Mato. Temos pregunta de concurso, Xulio. A ver, dígame usted. ¿Qué A ver, quiere saber? espera, ¿Qué quiere espera. saber? Antes, móvete un pouquiño. Move as túas cadeiras, Xulio Mato. Baile a outra, A ver, ó. Móvete un pouco. É que sabedes Mira. que... Oh, mira, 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 como mira, vai. mira como van dobrando, Hola. Mira. Vamos a deixar un poquinho máis, pero mira como van collendo xa esa cor, A min contaronme... A ver se as colle a cámara. A min contaronme, a ver se podemos mostrar, aí están mostrando. A min contaronme que o 27 de setembro bailáchelo todo. Home, claro. E non estou indo ao oficio, E nunca máis, Pero entonces... E nunca máis. Pero son super bailarín, o que pasa é que eu bailo moito na intimidade, cañotas, eu son moi Bailo tímido. na intimidade. Son moi tímido. Ven pa aquí, que che vou aprender No, a vente salsa. pa aquí. A ver, Oh, baila que de canción intimidade. bailei el 27 de setembro? No. Señoras, señores. Ponme outra vez. Señoras, señores. Mira con este fume. Isto parece Ghost. Como se chaman as aliñas que fai hoxe Xulio Mato? Búfalo. Como? Búfalo. Chamade ao 664-483-419. Mirade que aliñas. Búfalo. Bueno, deixamos que se siga apretindo. Vannos botar. É que búscasme e atóparme. Vannos botar un día Bueno, destes. mira, salsa ranchera. Super doada. Pero é búfalo de ranchara que é? Aliñar búfalo, crudité de zanahoria, super sano, salsa ranchera. Vale? Sírvenos tanto para mollar a zanahoria como para mollar as aliñas ca salsa búfalo. Vale? Ou se non valenos para facer un bocadillo, como dixo Xoanqui. Vale, o que ti Vale, queres, Xulio? Ven. mira, mayonesa, 150 gramos de mayonesa. Vale. Vale. Neste aquí caso de bote, poderías facela ti, si non? Podía facela eu, de feito xa a fixen, máis dunha vez. Pero esta non. Esta no. Bueno, mesma cantidad de crema agria, e como non é tan doada de topar, yogur griego, vale? Outros 150. Pero non é igual. Bueno, yogur grego natural. Yogur griego natural. Natural. No, de stracciatella. É que hai xente que colle de repente e di, pois meto yo de azúcar. No. No. E aquí xa tiña o zume dun limón tamén. Vale. Vale, entón, isto vámoslo mesturando. E teño aquí 3 especias. O sea, 3, sí. Cebola en pó, allo en pó e pimenta negra. pimenta negra, Vale, moi ben. todo pa aquí. Todo para dentro. Unha culler pequeniña de cada. Vale. Vale. Remexemos aquí. Mi Vamos a madre. botar unha ariña de sal. Salsa ranchera, cañetas? Sí, Isto sí. é. Pero é que a resposta non é esa do O sea, concurso. é igual, pero esta é salsa ranchera. Isto é salsa ranchera. E as A alitas outra son... é búfalo. Como? Búfalo. Non, aí. Búfalo. Búfalo tú. Búfalo. Búfalo. Vamos. Bueno, mira, De verdad. unha cebola tenra moi picadiña. Ah, xa está. Vamos para aquí, para vigilar a salita. Vale. Imos a Vigo. Javier, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Hola, Javier. Como estás? Bueno, estamos aquí mirando a Boca Copaco. Así me gusta.
Mira Así me calitas, gusta. Javier. Como ten que ser. Espectacular, dan ganas de facer unha queimada con elas. Espera, Javier. Vamos poñer a música e vamos facer a pregunta. Veña, por favor, poñemos a música. Javier de Vigo. Como se chama as alitas que fai hoxe Xulio Mato? Son aliñas búfalo con salsa ranchera. Vale, está ben. Pensábamos que ibas a decir Sí. búfalo. Eso. Pensábamos que iba a ser como un pouco máis erótico, Javier. Erótico. O noso erótico festivo. Vale, vamos a dar un aplauso a Javier que leva os 50 eurillos no banco co prato, veña. Ok. Mañán chamo outra vez. Como? Mañán volvo a chamar. Ai, chama cando queiras, meu. Hai outros 50 euros, así que... Incluso, oi, Podes chamar dentro un pouco. Si chamas dentro de 5 minutos, podes ganar outros 50 tamén. Hostia. Non sei que está berrando por aí. Non sei. Estaba alguén lle berraba por detrás. Home, claro. Como ha chamado outra vez? Sí, Seguro. é verdade. Non? Pode ser. Bueno, Javier, ti chama Javier. as veces que queiras. Chama cando queiras, un bico grande. Caralho, tanto mal. Hai algo Córtase, pasou. Javier. Hai algo pasou. Javier, bueno, se hai algún problema, ti chámanos, vale? Veña, veña, un gracias. bico. Chao. Hasta logo, chao. Vente Non sei que se acabo, estaba mandando vente que calar al remato. gente. A ver, Se mira. Estaba mandando calar al gente. Cala, que non Claro, escoito. sí, eso algo faría para Algo que lle faría, berren. algo Algo faría para faría. que lle berren. Mira, aquí temos picado. Vale. Persil fresco. Eneldo e ceboliño. Di tamén eneldo como búfalo. Eneldo. Pero, No, Aí, Aneto. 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 Como o caldo. Como que está ao lado do Monte Perdido. Bueno, ao lado, a mesma altura. Mira, aí o temos, vale? Xa temos a salsiña. Moi ben. Salsiña, Espera, non me digas. Ranchera. moi ben. Veña, e agora vamos, mira, sacamos as aliñas, que xa as temos. Mira que fermosa cor dourada, que maravilla. Vamos a secar Dourado un está pouco. o aceite. O aceite, porque está de fritir. claro, Este aceite sí. sírvenos para máis cousas, Podemos facer aquí, ainda podemos facer uns fingers, ainda podemos facer aquí máis. Todo que sea polo, non? Todo que no, que sea polo, que se xa carne, no. o que hai que facer é deixalo repousar, coalo e Peixe podemos non, que utilizar. despois ule moito o aceite. O peixe non, pero isto non é peixe, é polo. Xa. Cañetas. Mira, Estou dando explicacións á xente da casa. claro, a xente da casa, aquí o divulgador. Bueno, mira, secámolas un pouquiño así por riba tamén, ves? E Bueno. agora vámolas botar pa aquí. A ti importa si chamo a Lara para que veña para aquí? No, eu sí. vou ir botando e así facemos o meneo con Lara. Por veña, Lara, por favor, levántate e acompáñanos. Un aplauso para ela, veña, por favor. Estoy aquí. Bueno, Lara, Aquí. mira, Hey. Tamén que estuveras estamos, ali sentada dame un pouco de apuro, sabes? Bueno, vou facer con isto para non salpicarvos, sobre todo a cañotas. Mira, ves como se Eso, va a ela impregnando? sí, non? ¿Ves cómo se va? No, porque cañotas en pupas no se pode achegar algo que queime, ou que manche, ou que lle dé traballo. Bueno. Mira, ves como se va impregnando ca salsiña? Sí. Ole, mira. Mira, olive, mira que ben olive. No, cheira ben. Ule ben, Ule ben, verdad? Ule moi ben. Ule pa sábados de brasa. De sábados a brasa. Sábados da brasa. sí. Eu vou ir, que o sepas. Pues vente. Que o sepas que vou ir. Por vente que eu atendo tan encantada. Sí. Ves, Pero un día que haxa así algo a brasa, os sábados do brao solo, o inverno pero tamén. vamos en bravo. Claro. Sí, pero brao acaba de pasar, cañotas, isto hai que facelo en quente. O millor ahora, se temos un pouco de sorte, cando veña a campaña, decímoslle que faja sábados de mariscada. Hombre, E ao mellor temos un pouco de sorte, Eu non e sei que che chegamos diga. ali, hai sábado de bogavante. eu non sei que che diga. Eso creo que non lle vai tocar. No, verdad? No. Eu case prefiro... No, eu tamén, pero no parrilla. inverno, se non o fan, Xulio, Claro, mira, hai que vamos inventar algo. colocando. Despois esta salsiña aquí, se tiveramos unhas patacas, podémolas pasar por aquí tamén. Vale, están crocantiñas, enchoupadas da salsa. Están crocantes de despois, verdade. claro, vas poñer a maiores a salsa ranchera. Claro, isto non ten que ir nadando en salsa, isto ten que estar só impregnado da salsa. Vale. Pero isto facendo con esta... Mira, aquí hai 6 aliñas. Con esta cantidad, pues podemos 6 facer... aliñas hai un montón. 6 aliñas partidas. Sí, que digo que dá pa moito. Pues dá para outra tandada, Dá pa vale? moito, sí. Entón temos, por outro lado, vamos poñer aquí a parte máis sana da receita, que son... Gusta A a única. zanahoria? Sí. Sí. Bueno, pues dalle... A única sana. Zanahoria podes comer toda a que queiras. Vale? E agora poñemos aquí unha pouquiña salsa ranchera, que che sirve tanto para o polo como para... Joder, que ben. E temos, ahora, pena que non empezara un partido de fútbol, verdad, cañotas? Está amallado, Está amallado para o partido de fútbol. Vamos a dar un pues ahí aplauso a don temos. Xulio Mato, veña, que é un crack, un artista, un figura. Imos con Joan, veña, por favor. Aí, deste lado, deste lado. Aquí.
Sí. Deste lado. Mira, mira, xa mira como teño vai, todo botado, Este tamén cheira de maravilla. Isto ule. Bueno, e agora o único que que queremos é reducir toda esta salsiña, ves? Xa vai collendo espesor, mira, xa empeza a impregnar, mira. Vale, e agora collemos unha pataquiña. Cas patacas despois metíchelas, pasáchelas a lume vivo, non? A lume vivo, efectivamente. Aí está. Así, Ostras, Moi ben. con un sabor de allo. Esta receta tamén me Aí gusta, está. eu tería dúbidas, Claro, eu... Como hai moitos sábados, podemos facer as dúas. Bueno, é verdad, tens razón. Hai varios sábados no verán, así Claro, que... facemos as dúas. Son poucos sábados para un verán, Poucos sábados. Pois sí. Aí vai. Que ben, que bo aspecto tamén isto, Bueno, o Lir, que tal? O Lir, non? Sí, sí. Cheira moi ben. Vamos a dar tamén un aplauso a don Xonqui. listo. A Beixeira, porque é un artista da cociña. E imos ir probar, veña. Vamos por aí, por favor. Aquí. Pasa por aí, Lara, aí á dereita. Aí estás ben, e mentras tanto eu reparto cartiños para a xente que está na casa, moi atentos e atentas, Sei que estades preocupados, pois aí vos vai a pregunta de concurso. De que é a salsa que fai hoxe Xoanqui Ameixeiras? Ti sabes, la Xuli, de que é? De cola, De cola! De refresco de cola! Dixeches de cola, Refresco de cola! Refresco de cola, aí Yeah. está. 664-483419 está de la vendo a salsa de Xoanqui Ameixeiras, que é de... De caso, mira, mira, ves como pasa de min? De que é a salsa? De cola! De refresco de cola! Chamade o a voltas co prato, xa ten aquí as dúas receitas, así que pode ir probando cando queira Lara. Cordedos, Ole, ole, ole. Colle, si queres coller cordedos, temos servilletas aquí, Estamos na televisión. Que bo aspecto. Está me dando envexa, Está me dando envexa. Veña, imos a Vigo. Uxía, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien, Estás ben? Estás atento ao programa? sí. Pois imos alá coa pregunta de concurso. De que é a salsa que fai Xoanqui? De refresco de cola. Moi ben, estuvo moi atento. Sí, señor. Moi ben. 50 euriños que van para ti, vale? Muchas gracias. Nada, gracias a ti por vernos e por chamar un bico grande. Hasta loguiño. Perfecto. Veña. Buenas tardes. Chao, chao, hasta loguiño. Pois, Lara xa ten o coitelo máis lugar na mão para defenderse do posible perdedor. Así que... Non che vai facer Nada, falta, ti tranquilo. imos alá. Que va. Lara de Cerdo do Cotobade, despois de vir aquí, moito que te agradecemos. Quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Este. Xanqui no, Xulio Mato. Xulio Mato. Podes decir búfalo, Xulio. Búfalo. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañán con máis recetas, como sempre. No voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao. Y ahora te toca así. El pollo con una alita, el pollo con